Aquí tes, Manolo, chegar e encher, Mira unha cousa, deste ano non pode pasar, A peregrinación ten que chegar ao fin, temos que ascender, este ano hai que ascender, hai que ir ao ver o boquete. Como se ascende? Mente, forza, afición, todo influe, pero hai que ir ali, ao ver o boquete e animar o club. Este ano ascendemos. Vai como a min, chegar e encher o ver o boquete, como fago coas cañas.